materiales de fertilizantes para chás e metano. Que pasa? Que ao reabrir a explotación de red de pedra hai que facer unha recuperación medioambiental. A recuperación medioambiental do burato da canteira faise con residuos. Entón, se vos fixades, non é que vai haber unha recuperación, sino con residuos. Os subproductos da instalación de xestión de residuos van ir a parar ao burato da canteira que está máis arriba. É dicir, o que se fai non é economía circular, non é revalorización, é simplemente enterrar residuos. Igual que está pasando na canteira de Villamontes, en Compostela, que é o mismo procedimento, e que desde o ano 2007 están enterrando todo o que se lle ocurre. Na propia Miña de Touro hai outra planta de explotación que tamén enterra, chamase termosolos, é dicir, aplástanos un pouco, e enterran todo ese tipo de produtos. Entón, e ademais, fomentado con fondos europeos, estas empresas saben perfectamente como acadar financiamento, e nos encontramos con esta situación. Que facemos? Desde o poder político local non podemos negar unha licencia porque estaríamos incurrindo nunha grave ilegalidade. Neste momento, os técnicos encontraron unha fenda e pararon temporalmente, que indica que non é unha planta de xestión de residuos, sino que, como eles indican que van a vender os fertilizantes, negóselle o permiso porque se entendeu que iban a facer unha explotación industrial. Pero, como vedes, eso en calquer tribunal caería sin moitas voltas. Entón, convocamos directamente a poboación que rodea esta canteira. O Concello que fixo foi explicar nos primeiros momentos claramente a súa incapacidade legislativa para frenar isto, e o que se fixo foi a constitución de unha plataforma que agrupa a 2.000 personas do entorno. As forzas políticas salímonos desa organización e quedou en mans da cidadanía. Activouse unha resposta social bastante potente, se concienciou moitísimo, se falou ca xente casi de casa en casa, e se creou un ambiente que fai difícil que a industria intente instalarse ali, basicamente porque iba a ter bastantes problemas a hora de poder funcionar. O seguinte problema que temos é a mina de Touro. A mina de Touro é unha mina que está no Concello Rural, que teve unha explotación mineira de cobre en 40 anos, que pechou hai 30. A contaminación, despois de pechar, non desapareceu, sino que se incrementou. O que salía, a última proposta da mina é que un dos ríos que transcurre por ali, como está tan contaminado, parar o río e volverlo a mandar a unha balsa de decantación, é dicir, imaginadevos, é dicir, acabar con un río porque totalmente ten un pH de -3, entón, por onde pasa, mata. Hai 15 anos abriron unha planta de xestión de residuos, como que vos acabo de indicar, e no ano 2017 abre un novo proxecto de explotación mineira que é al oeste, é dicir, podes pasar cando queiras. Contempla unha base de decantación de lodos de máis de 3 km de longo e 81 metros de altura. É dicir, sería un dique que se ve ali, que metería no medio as aldeas, e que detrás deso hai escombreiras de residuos altamente ácidos. Ademais disto, non hai descrito ningún plan de evacuación, a restauración única que se basa nos termosolos. Que pasa aquí? Pode parecer que unha base de decantación é unha cousa moi sólida, pero basicamente é recobrir o chan con plástico, botar os residuos en riba e frenalo con un muro. Estes muros reventan. De feito, o 25 de xaneiro deste mismo ano, en Brasil, reventou unha destes residuos, unha destas balsas de decantación, e morreron, creo que 85 personas e desapareceron 300. Ademais do que podía ser a nivel de pérdida de vidas,
No caso de ruptura desta presa, o río Ulla se contaminaría hasta a illa de Arousa en cuestión de 12 horas. É dicir, non habría forma de parar unha torrenteira deste calibre. Eso arrasaría con toda a vida na ría de Arousa e deixaría a casi 600.000 persoas sin auga potable. Podes pasar? Bueno, este é o logo da plataforma Casalonga Limpa de Residuos e este é o logo da plataforma veciñal Mina, Touro e Nonón. A veces os concellos e as administracións locais non podemos sustraernos da realidade legal que nos marcan outro tipo de administracións. Pero si o que podemos facer é plantexarlle a xente que non temos esa capacidade de resposta, que quen ten que dar é a propia comunidade. Somos os propios veciños e veciñas os que teñen que defender os seus dereitos básicos. E con eso estamos facendo, penso que pedagogía e tamén vertebrando a sociedade civil para que poida tomar consciencia e poida frenar, cando sea necesario, determinado tipo de iniciativas que van en contra dos dereitos básicos das persoas. Moitas gracias.